O programa Boiro contra a Violencia presentado no Concello ten como principal finalidade desenvolver accións en materia de igualdade de xénero. Así, unha das primeiras que se vai a levar a cabo será a constitución dunha mesa municipal contra a violencia de xénero. Formada por un grupo de persoas e entidades públicas do Concello de Boiro que teñen como finalidade traballar de forma conxunta contra a violencia de xénero no Concello. Haberá que plantexar uns obxectivos e un sistema de traballo en rede sempre, pero que sexa un traballo conxunto e participativo. O Concello aproveitará tamén para promover, xunto con outras administracións, a contratación de mulleres vítimas de violencia de xénero e tamén unha axente de igualdade. Puxemos en marcha e solicitamos a outras administracións a colaboración, por unha parte, para contratar a persoas que sexan vítimas de violencia de xénero e, por outra parte, tamén para contratar a unha persoa axente de igualdade no noso Concello. Sería a primeira vez no Concello de Boiro que poderíamos contar con esa figura. A proposta prevé tamén a elaboración do denominado Mapa do Medo, no que se identificarán aquelas zonas do municipio nas que poden producirse todo tipo de violencias. Identificando aquelas zonas que además recoñecemos non só a xente que vivimos no propio pobo, sino tamén a través das forzas de seguridade, que identifica que son zonas onde pode producirse violencias contra as mulleres e tamén outro tipo de violencias. Queremos identificalo tamén de forma conxunta ca cidadanía en xeral para despois, precisamente, a administración local poñer as medidas e os aspectos paliativos que permitan erradicar esos puntos negros que podan existir no noso Concello e pensar tamén no urbanismo municipal desde unha perspectiva de xénero. O programa desenvolverase en dúas fases, de febreiro a xuño, e irá dirixido á veciñanza en xeral, aínda que principalmente á mocidade e ás mulleres. Conta co financiamento da Secretaría de Estado de Igualdade.